O proxecto Ribeira Atlántica 2030 prevé un investimento próximo aos 13 millóns con cargo aos fondos europeos da Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local. O obxectivo do goberno local é transformar un dos barrios máis antigos da vila como é o de Bandourrío, dotando de espazos públicos e zonas verdes. O proxecto contempla o derrube do vello auditorio, onde se executará un aparcadoiro soterrado, así como a creación dunha gran praza e unha plataforma única cunha balconada aberta ao mar. E vai a consistir en seguir apostando polo desenvolvemento desa axenda urbana que temos aprobada no seu día. Vai a supoñer unha importante transformación da zona de todo o Bandourrío, e eu creo que é importante, pois unha vez que vamos a ter aí ganar novos espacios dedicados a zonas verdes e a zonas para estacionamento de vehículos con ese parking soterrado que se recolle en este proxecto, en esta memoria, pois darlle tamén unha solución a esa demanda que ten Ribeira de máis espazos para aparcamento. Outra das claves do proxecto será a rehabilitación da antiga nave de conservas Cerqueira para darlle un uso sociocultural. Todo este plan xira en torno a un epicentro cultural como vai ser a fábrica de Cerqueira. Para iso, contemplamos facer que Cerqueira sexa un elemento central non só do barrio de Bandourrío, senón de todo Ribeira, convertendo nun espazo social, de participación veciñal e tamén de aprendizaxe, onde se poidan albergar todo tipo de actividades culturais, deportivas, etc. Ademais diso, contemplamos a construción dun pequeno centro multiusos onde se lle dará cabida a todo tipo de entidades sociais, culturais, económicas, onde poidan desenvolver talleres ou charlas e calquer tipo de actividade de menor tamaño. Destaca tamén a aposta pola digitalización dotando a Bandourrío de sensores e outros elementos á vanguarda tecnolóxica. Se vai a facer é unha aposta tamén moi importante pola tecnoloxía e por ter dentro de Bandourrío un núcleo totalmente actualizado no que vamos a intentar levar a cabo a aposta pola digitalización a través de sensores e a través de distintas tecnoloxías que van a facer de Bandourrío un barrio totalmente distinto ao resto e que vai a entrar no século XXI pola porta grande, diría eu, xa que a maioría das actuacións que se van a levar derivadas deste plan de actuación non existen ahora mismo dentro de Ribeira. Tras superar o trámite de aprobación no Pleno, o Concello remitirá a memoria ao Ministerio para valorar se é apta para concorrer a esta liña de subvencións.